O Concello de Ribeira presentou a súa alternativa á variante, unha ruta protagonizada pola DP 7301, que sería un proxecto máis integrado, sostible e beneficioso. A sala polivalente do Auditorio de Ribeira acolleu a presentación do proxecto alternativo de circunvalación elaborado polo enxeñeiro Román Gómez. Representantes da Corporación Municipal e veciños asistiron a esta exposición na que se afondou no traballo realizado para valorar a viabilidade do trazado. Este estudo estaba baseado na estrada DP 7301, a que se lle aplicaron 3 opcións de trazados que foron analizados segundo diferentes criterios. Por lo tanto, unha vez feitas e plantexadas, chegada a ese consenso desas 3 alternativas, analízanse cada unha delas mediante un análisis multicriterio que consiste fundamentalmente en valorar 4 obxectivos, un é o funcional, outro ambiental, iremoslos vendo, o económico, outro a afectación ao territorio. Dentro do obxectivo funcional son puramente criterios técnicos, é dicir, estudia esa calidade do trazado, onde a longitude, o radio e a pendiente. Ademais de entrar no análise outros factores que definirían a viabilidade dos 3 trazados e cal tería un menor impacto. Finalmente, a proposta máis valorada, que tivo unha puntuación global de 53,45 puntos, foi a número 1. Do ponto de vista territorial, utilízanse 3 indicadores para comparar as 3 alternativas, que é a permanente transversal, é dicir, por donde facemos un novo vial, vemos que outros viais entronca con eles ou como conecta a rede existente ca nova, é dicir, cantas máis conexións haxa, máis puntuación tería o novo vial que se propón, o aproveitamento das infraestructuras existentes. Finalmente, a proposta máis valorada, que tivo unha puntuación global de 53,45 puntos, foi a número 1. Conectaría a AG11 o tráfico correspondente de Porto do Son Oleiros co Rubedo Olveira Huartes pola DP 7301, que enlazaría co centro urbano de Ribeira cun novo viario que se uniría coas rúas Ameneiro, Mariño de Ribera e Constitución. Nós temos a capacidade para facer esta proposta alternativa, pero non temos capacidade para poder levar adiante no sentido de que é unha competencia da Administración galega, neste caso da Xunta de Galiza. Houbo un informe dos propios servizos xurídicos do Concello de Ribeira que establecen que o Concello de Ribeira non pode interferir nesa proposta. Sen embargo, esta alternativa tamén implicaría a Deputación titular da DP 7301. Dar unha alternativa, é dicir, que si existe unha alternativa económicamente máis viable, vale? Porque a alternativa que hoxe veremos, sobre todo a que ten a maior puntuación, incide en que é máis económica que a proposta lanzada pola Xunta, tamén, dende o punto de vista social, ten menos afectación, no sentido de que aproveitan moitos trazados que xa están hoxe en día feitos e non é necesario facer trazados novos, de estradas novas. E despois, desde o punto de vista tamén ambiental. O Goberno local informou que o proxecto será remitido ás administracións competentes para que poida ser avaliado e por esa disposición da Xunta para poder analizar os detalles que permitan desenvolver en Ribeira unha infraestrutura tan necesaria como a circunvalación.